Oxe, da man de Bahía Edicións traemos Paleta Planeta. Son como microhistorias de viaxes nos que da man da letra de Yolanda Castaño e das ilustracións de Xosé Tomás. Facemos un percorrido, pero non só por sitios, senón tamén polas emocións a través da poesía. Nestas historias pequeniñas que están dirixidas a un público máis pequeno e con unhas fermosas ilustracións para, digamos, que traballar a conexión entre as distintas artes, a poesía, a ilustración. Un xeito distinto de viaxar tamén.